Sí, María José decidiu que non se pode vivir con medo. Atendan a súa historia. Esta veciña precisamente de Rianxo, movida polo instinto de protexer a súa familia, plantou cara a unha veciña presuntamente conflitiva que agrediu a súa filla á saída dun banco. A agresora, que xa acumulaba varios incidentes e roubos, atacou a moza, a filla de María José, cando se negou a darlle prioridade na fila da entidade bancaria. Grazas á intervención dunha perruqueira, a situación non pasou a maiores, pero o acoso continuou así durante días. Solicitaron unha orde de afastamento que foi denegada, pero cansouse da desprotección. María José non se amedrentou, cando se topou co atacante e a súa parella na rúa, mantivo a calma, pero deixou claro que non ia permitir abusos nin se vai deixar avasallar. Pero queremos saber que fixo exactamente Adela. Boas, Bernardo, boas, compañeiros. Pois ela fixo o que ti ben dis, Bernardo. Ela plantoulle cara á presunta agresora da súa filla. O que non se podía esperar María José é que esta presunta agresora iba a interpoñer unha denuncia contra ela. Imos falar agora en primeira persoa con María José. María José, como estás? Porque supoño que esta é unha situación de moito estrés. Estrés, imagínate, porque a ver a cuestión de 10 minutos pasou a irache por aquí, nombra con todas as letras, empezou a mirar pola cristalera, a lanzar bicos, como estábamos chamados a miña filla dentro, seguiu para arriba, ali esperaba o Salvador, a parexa, empezaron a gritar desde ali, tende os días contados, empezade a contar, que xa os poucos vos quedan, sodes dúas mal folladas, si, continuamente. É dicir, é un acoso constante, poderíase dicir, non? Cansino xa, cansino, Cansino para min é para o pueblo, non é para min só, é para o pueblo inteiro. E como se atopa agora mesmo a túa filla con toda esta situación? A miña filla dixenlle teño cuidado porque esta xente é falsa, ao mellor o día que teñan o mono non ven o que fan, ela di que ela que non lle vai a baixar o frente. Eu tampouco, porque se vivimos con medo, ao final facémolos máis fortes. E ti, María José, contas co apoio da veciñanza ou non? Sabría eu que preguntar a eles, porque eu que sei. A miña filla, cando lle pegaron, de toda a xente que había no campo, só foi a peluquera que atendeu, sabes? Supoño que aquí hai o problema de eu non quero problemas, eu non quero problemas, eu non quero problemas. Ora, que vai a pasar algo, sí. E despois, que fallou, pois falla todo, do principio ao fin. E ademais o estrés destas ameazas, deste acoso, tamén sumase o estrés de que agora ti estás denunciada por ela. Pois sí, que contratei un sicario, que lle paguei 3.000 euros, que amenacei de morto cando son ahora eles que me dixeron que contara os días que quedaban, pero despois esas amenazas atribúyense. Ahora, o que eu penso que tamén terei que denunciar ao sicario que lle paguei 3.000 euros, porque non fixo o seu traballo. O sea, que a mí estafoume o sicario lá. Ese sicario que lle paguei 3.000 euros, estafoume. Moitas gracias pola túa testemunha, María José. Agardo que esta situación tan estresante chegue a bo porto. Xa o vedes, compañeiros. Así vive o seu día a día María José e tamén a súa filla. Grazas, bueno, non sei se definía como estresante esta situación. Ollo que nos acaba de dicir esta muller, se tivera contratado un sicario para acabar con esta muller a que chaman a Vasca, teríame estafado, Bueno, vexo aquí moita tensión, Miguel Ángel, Bueno, aínda que sexa un caso que poda parecer así un tanto esperpéntico, non? Polos detalles que conocemos, sí que é un bo exemplo de que pode facer a xustiza en situacións como estas que son máis cotiás do que pensamos, non? Eu creo que as ordes de alonxamento e as citacións ao propio xulgado para previr males maiores soen funcionar. A axilidade da xusticia nestes casos, aínda que con todas as características que teña cada un, é máis importante do que parece, porque... Claro, chamar as dúas partes, non? É dicir, arranxadevos entre vos, non? Claro, Porque aquí, claro, era unha denuncia que pegou a súa filla. Eu vou a defender a miña filla e remato eu denunciada por amenazas. Claro, a mí o que me parece que demostra que
algún fallo no eido administrativo existe, non? Porque se esta persona, se esta filla foi atacada, vai a policía, denuncia ese ataque e non pasa nada, e lle din marche para casa que non pasa nada, aí hai un fallo. Eu non creo que necesariamente haxa que dictaminar unha lei de medidas de arroxamento, probablemente non sexa ir a tanto, ¿no? Pero sí, evidentemente, chamar a persona acusada e contrastar esa información, carear e intentar resolver o conflito. Julio, ti como resolverías isto? A ver, sí, se te atopas aí en Rianxo e tes que lidiar con esta situación. Eu creo que hai dúas cousas. É un asunto máis común, como estamos dicindo aquí, do que parece, non? Que sempre hai xente máis problemática en certos municipios. Aquí eu vexo dúas cousas. Hai un mal funcionamento público, evidente. Supoño que o relato que nos acaban de facer é realista, pasou iso, eu non teño idea de que esteire mentindo. Entón, aquí algo funciona mal, o Policía Local, o a Garda Civil, o Xulgado ou os servicios sociais do Concello, que parece que é un asunto de servicios sociais, polos indicios, non? Entón, mal funcionamento público. E segundo, estamos tramitando nas Cortes Xerais un proxecto de lei para a multirreincidencia. Eses delincuentes habituais nos concellos, non sei se este é o caso, o mellor esa vasca é unha multirreincidente porque está en situación perigosa, por decirlo de alguna forma, non? Entón, ese proxecto de lei que se está tramitando no Congreso precisamente para solucionar casos deste tipo, pequenos delitos continuos que non teñen reacción penal policial clásica, pero que hai que atallar. E que xeran como unha sensación de impunidade, non? Entre sí, inseguridade xurídica, impunidade e peligro na tolerancia cidadá en concellos pequenos onde hai mal ambiente. Claro, e onde ademais se tes que atopar con esa persoa todo o tempo, como lles pasa aí.